Moi ben, pois moi boas tardes. Imos a dar comezo a este pleno extraordinario. Agradezo a asistencia dos membros da corporación, do público que nos sigue. Presencialmente a través das canles telemáticas. Como digo, agradezo a presencia dos membros da corporación, tendo en conta que o prazo de rendimento da conta xeral do Concello remata o 15. É o motivo da convocatoria deste pleno extraordinario, como coñecen os voceiros. Para a presentación da proposta, debatido cos voceiros, vamos a tratalo un punto único, con flexibilidade de tempos, como sempre hai flexibilidade de tempos. Ten a palabra para a presentación da proposta de aprobación da conta xeral e a dación de conta dos informes de reparos emitidos no exercicio 2024 a concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde, boas tardes a todas e a todos. Bueno, este punto xa foi a Comisión de Contas e faremos un breve resumen pois dos datos máis relevantes. Primeiro de todo, como todos e todas saben, a conta xeral é o documento dende o punto de vista contable máis técnico que pode existir nun concello, non? É o reflexo fiel de todas as operacións e de todas as actuacións levadas a cabo durante un exercicio económico, neste caso, pois o exercicio 2024, e son plasmadas nese documento por parte da Intervención Xeral. En resumen, recolle todos os datos da liquidación presupuestaria da que xa se deu conta neste pleno hai uns meses, e os datos na liquidación pois son os mesmos, non? Posto que a conta xeral, como digo, é o fiel reflexo. Se inclúe toda a documentación requerida pola norma co informe detallado. Pois, moi brevemente, pois que o total de activo e pasivo ascendeu a 183 millóns de euros. O saldo neto da conta do resultado económico patrimonial representa un aforro para o exercicio de case 9 millóns de euros. O patrimonio neto é de 154 millóns en números redondos. E, bueno, pois moi importante, non? Este punto de contratación administrativa e procedementos de adxudicación. Pois aquí aflora moi clara a xestión e o traballo que se fixo neste ano 2024. O primeiro ano no que collimos o timón, non? O ano completo. As porcentaxes dos procedementos de contratación nos mostran que se contrataron máis de 26 millóns de euros e que o 99% destes 26 millóns pois foron mediante procedemento aberto, non? Aumenta moito, xa digo, con respecto ao exercicio anterior, resultado pois de que se fixo un enorme traballo en contratación, e non só en contratación, non, tamén en todos os servizos, posto que estaban pois todos os servizos en contrato, e hubo que regularizalos todos. Estaban sen contrato os grandes temas e tamén estaban sen contrato o resto. Nen sequera os sobres ou a papelería tiñan contrato neste concello. Por non falar pois de todos os seguros, de todos os suministros e dos contratos de maior envergadura nun concello, como son o servizo de basuras ou o servizo de parques e xardíns ou o servizo de axuda no fogar. Esta é unha das claves deste mandato en canto á xestión. Xa é unha realidade o avance e o equilibrio nos servizos, posto que cando chegamos, como dixen antes, estaban todos sin contrato. E dende o primeiro día, esta foi unha das nosas prioridades. Comenzamos a regularizar todos os servizos que estaban sin contrato e iso se reflexa, lóxicamente, agora, cando toca, pois, levar a vista atrás e mirar as contas, non? 26 millóns de euros, que é unha cantidad moi considerable. É moi importante tamén o punto 2, pois dar conta dos reparos emitidos no 24. No 23, aínda que chegamos ao goberno a mitade do ano, só estivemos uns meses, pois é xusto despois de facer o informe de diagnóstico inicial, conseguimos reducir os reparos
un 10% sobre a cifra de reparos do ano 2022, que foi unha cifra récord. Non se acorda esa cifra de reparos pois na última década, non? Eu mesma recordo perfectamente que avancei neste pleno que nos anos 24 e 25 veríamos reflexados os frutos do traballo na xestión. E así é. No 2024 outra vez rebaixamos o número dos reparos outro 10%. É importante que, bueno, que en total redujeuse un 25% menos con respecto a cando chegamos. Cumplimos o que anunciamos que pasaría, porque, como tamén digo sempre, decimos o que facemos e facemos o que decimos. Queda moito traballo por facer, quedan moitos asuntos aínda que resolver, pero as contas xa van cuadrando. Traemos a aprobación da conta xeral, como digo, do 2024 e se rendirá ao Consello de Contas en tempo e forma. Equilibrio na xestión e equilibrio nas contas. Esa é a clave e o resumen do que foi o ano 2024. Moitas gracias. Moitas grazas, señora concelleira. Polo Grupo de Ferrol en Común, señor Suárez. Moitas grazas. Antes de nada, se me permiten 10 segundos para sinalar que hoxe miles de palestinos e palestinas están volvendo aos seus fogares, atopando os derruídos por unha paz que pode ter lugar moitísimo antes, evitando decenas de miles de mortos inocentes. En segundo lugar, xa no que nos ataña a este punto, primeiro agradecer o traballo dos funcionarios e funcionarias desta casa que cumpren escrupulosamente, como non pode ser de outra maneira, os requerimentos excesivos que se fan ás veces dende o Ministerio, sen saber que a xestión dun concello é máis que farragosa e, aínda con todo, consiguen sacar adiante estes documentos. Documentos que, efectivamente, son documentos contables, pero que teñen un cariz político tamén, que sirve para evaluar o traballo desenvolto, para que a señora Sanjurjo, unha vez máis, colla os datos que lle interesan e nos lo venda como grandes logros de xestión que non de política, que xa nos dixo que a política non lle interesa. Pero hai outros datos que tamén hai que sinalar. Este goberno é o goberno de AliExpress. Pides unha cousa e te chega algo de moi inferior calidad. Vemos orzamento tras orzamento como hai investimentos que quedan aí, promesas feitas a barrios, veciños, entidades, que están nos anexos de investimentos ano tras ano, como é o arranxo do aparcadoiro disuasorio do Sánchez Aguilera, como é a construción dun museo de Ferrol, como é o proxecto da traseira do mercado de Caranza, a urbanización da rúa Dr. Fleming, proxectos para o centro de ocio Portanova, etcétera. Podemos seguir enumerándoos que sumarían millóns de euros que están sin executar. E así neste orzamento, pareceme moi ben as cifras de licitación, pero que teñen executado do capítulo 6 é inferior ao 8%. Ese é o traballo que levan desenvolto durante o ano 24 e o que a cidadanía lle preocupa, que é ter acondicionadas as rúas, ben cumpridos os seus servizos, tanto en materia de mantemento como en materia de benestar, emprego, vivenda. Eso non se preocupa moito porque están únicamente centrados nos seus dos proxectos faraónicos, como son Abrir Ferrol ao Mar e a Cidade do Deporte, que, como xa expliquei varias veces, o acordo leonino coa Xunta de Galicia implica que gastemos €1 nos por cada un que aporta a Xunta de Galicia. Pero creo que tamén hai que indicar que todos eses contratos que vostede di que están regularizados xa me explicará cales son máis alá dos folios, porque o contrato de recollida de residuos non está axudicado. O contrato de parques e xardíns e de axuda no fogar, se non estivo axudicado antes, é porque vostedes votaron sistemáticamente en contra unha e outra vez. Entón, xa me dirá cales son as cousas e causas de que vostede diga que os contratos están xa feitos cando están ganando a cidadanía. E creo que esa xestión da que presumen poderían ir a explicarle perfectamente a uns veciños desta cidade que son tan veciños como vostedes ou como a nós, como son os veciños do Camiño do Sarxento, que levan máis de 3 meses coa súa estrada pechada e que ninguén saiba que está acontecendo aí e que medidas de presión tomou o goberno. Esa é a política real. Agora, vostede sobre un documento contable se quere facer outras análisis, a min pareceme ben, pero creo que non lle preocupa demasiado a xente esas cifras de porcentaxes, senón ven como a política sirve para algo. Nada máis, grazas. Muchas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rey. Boa tarde a todos e a todas. Eu creo que
Penso que a conta xeral o que dá é boa conta do que vostedes estiveron facendo ao longo do ano 2024 nesta cidade, sobre todo en materia económica, e xa lle adianto que nada bo. Nada bo, porque creo que si algunha característica ten a súa xestión económica no Concello de Ferrol, e se o pudiéramos calificar de alguna maneira, é como un asalto. Isto sí que é un asalto ao Concello. Non penderon unha parcanta dun edificio do que somos todos e todas partícipes. Un asalto ás contas do Concello de Ferrol, unhas contas das cales participamos todos e todas, das cales participa toda a veciñanza desta cidade. Unha política económica destinada a encherlle os petos ás grandes concesionarias que xestionan servizos na cidade de Ferrol, moitos deles sin contrato, a cambio de reducir e contraer o gasto público que debería repercutir en beneficio de todas e de todas nós. Isto evidenciase nesta conta xeral que incorpora a liquidación do ano 2024 no feito de que vostedes durante ese ano 2024 executaron un 7,84% das promesas que lle fixeron a veciñanza nese ano 2024. E despois veñen aquí permanentemente a presumir de orzamentos, de que teñen un orzamento cada ano, e a pregunta que nos facemos é para qué? Para que teñen vostedes un orzamento se despois son incapaces de executalo, incapaces e, ademais, conscientes de que non queren executalo. Porque isto que evidencia que estamos diante dun goberno que se sustenta fundamentalmente sobre a propaganda. Vostedes anuncian proxectos que repiten ano tras ano, que incorporan aos investimentos de cada un deses orzamentos que vostedes aproban en este pleno municipal coa maioría absoluta que teñen para poder facelo, pero despois nunca o executan. E a evidencia disto é que pese a que durante ese ano 2024 xa se restauraron as reglas fiscais, eses límites de gasto que impón a administración estatal, neste caso, aos concellos, ao Concello de Ferrol non lle fai falta regla de gasto, porque vostedes están moi por debaixo dos límites que lle impón o Estado, tan por debaixo que non só non chegan aos topes que se establecen por parte do Estado, sino que aínda gastan menos que o que gastaron no ano 2023. O límite de gasto para o ano 2024 era dun 2,4% respecto do gasto do ano de 2023. Vostedes gastaron un 2,36% menos que en 2023. Vostedes son máis austeros que los austeros. Isto quere decir que, ademais, o que están a provocar é unha hipoteca para o futuro. Porque eses límites de gasto se desenvolven sobre que vostedes se executan durante a anualidade vixente. E os anos posteriores, sexan vostedes que dirixan os designios desta cidade ou non, van a estar condicionados polo que vostedes están a facer durante o seu mandato. Cal é o resultado? 16 millóns de euros en remanente sin executar, 6 millóns de euros máis que en 2023. E por non falar da famosa conta 413, a das facturas nos caixóns, xa sabe, non? Esta de que das facturas que aínda non entraron no procedimento administrativo, no cal vostedes, en esta conta xeral, evidencian que teñen 1,86 millóns de euros pendentes de incorporar a xestión administrativa deste Concello. Que evidencia isto? Obviamente, unha nefasta xestión, non só unha política que vai contra os intereses da cidade, senón unha nefasta xestión económica por parte do Partido Popular. Pero que a cousa non fica aí. Non nos quedamos exactamente aí. Porque a par que vostedes reducen o gasto público, o que vostedes incrementan de maneira constante e cada vez máis recurrente é o gasto en xestión de servizos a través de empresas externas, a través de privatizacións. Que a vostedes lles pareza ben que teñan 25,7 millóns de euros en reparos, pois dá boa conta de cales son os seus obxectivos. E deses 25,7, 13,2 millóns de euros son para pagar facturas de servizos que non teñen contrato. 13,2 millóns de euros. E, mentres tanto,
meten cartos en Emafesa, meten cartos en Urbaser, 0,5 millóns, decía hoxe vostede, para o ano 2023, nada máis. Xa fixeron vostedes unha reserva suficiente para poder pagar todo o que vostedes consideran que teñen que pagar. Agora, facer as contas e comprobar que son as auditorías anteriores deso, vostedes non queren saber nada. E a realidade é que diante desa política destinada a pagarlle ben os favores á parte privada de Mafesa, sin que aquí parece que pasase nunca nada, de pagarlle ben os favores a Urbaser e de, como digo, gastar 13,2 millóns de euros en servizos sen contrato, a realidade é que a cidade está peor. As rúas están deterioradas, as instalacións de todo tipo, deportivas e de todo tipo, están absolutamente abandonadas e vostedes non se cansan de facer anuncios reiterados que nunca se executan. E xunto a isto, a súa gran solución consiste non en reforzar a administración local. Obviamente, se vostedes o seu objetivo consiste en privatizar e reducir o gasto público, non se lles pasa pola cabeza consolidar a administración local coa contratación de funcionarios de carreira, non. Fano a través de persoal asesor e de persoal directivo que está ao servizo do Partido Popular, que non está ao servizo da cidade. E esta política clientelar, pagármola a todos e todas nós, porque ao final, quen ten que pagar toda esta festa son os veciños e veciñas desta cidade, que durante este ano 2024 viron como tiveron que pagar 1,36 millóns de euros máis en taxas e en tributos que durante o ano 2023. Todo isto, obviamente, con amnistías fiscais á autoridade portuaria, como decía, pagándolle a Emafesa ou a parte privada de Emafesa, como se aquí nunca tivese pasada nada, e que a roda siga xirando mentres vostedes, que é o máis grave, hipotecan o futuro non só do seu mandato, sino dos próximos anos nesta cidade, como xa fixeron no seu anterior goberno 2011-2015, do cal estamos a pagar hoxe as consecuencias, tanto da depuradora, tanto do convenio como en defensa, como de contratos, como a de recollida de lixo, que levan máis de 10 anos sin que se efectivicen e se poidan formalizar ou, cando menos, legalizar. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas, polo Grupo Socialista. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, estamos aquí diante da conta xeral do 2024, ou mellor dito, dentro da conta de Ferrol Sociedade Anónima, porque vendo os datos, vostedes non gastan e recaudan máis. Sería pois a conta perfecta para calqueira empresa. O que pasa, señor alcalde, que isto non é unha empresa. Isto é unha administración que ten que funcionar para todos os cidadáns. Vostedes presumen de superávit, pero saben por que sobra tanto diñeiro, non? Porque non o gastan. Ese é o problema. A señora Sanjurjo falaba antes de récords. Lle vou a decir eu dous. 55% de execución do orzamento xeral e 7,8% de execución de investimentos. Esos son récords dos últimos 15 anos. Non mirei máis para atrás, igual. Tamén máis para atrás, non? Bueno, isto é como decir que un médico é bon porque non gasta en medicamentos. O enfermo sigue aí, que é a cidade, pero vostedes, pois, aforran. Mentras tanto, que pasa? Pois que os veciños pagan máis. Suben o IVA o 10%, suben a auga o 40%, suben os comedores escolares. Para qué? Supoño que será para esa conta de resultados que tanto lles gusta. Non sei se o lema deste goberno é menos servicios, máis recaudación. Fala de estabilidade orzamentaria. Bueno, é que con 13 millóns de superávit, pois claro, sin gastalos, pois evidentemente é moito máis fácil ter esa estabilidade orzamentaria, que como decían os meus compañeiros, non sei para que aproban orzamentos todos os anos se ao final non os executan, non? Falaba, bueno, o máis curioso é o cambio de discurso. Cando nosotros executábamos o 65% era un desastre.
Ahora que vostedes executan o 55, pois non sei como calificalo. Vostedes, pois, fanse fotos desta incompetencia, non? Por decirlo de alguna maneira. Ferrol non precisa contables, precisa gobernantes. Esta conta xeral é resultado, o espello da parálise do goberno municipal, non? Moito titular, moito saldo e moi pouco feito, non? Decía vostede 26 millóns en contratación. Hoxe non yo vou a discutir, pero dígame cantas cousas se ven na rúa deses 26 millóns en contratación, porque eu non vexo ningunha. Vexo vallas na calle da Igrexa, por certo, moi mal señalizadas. En canto aos reparos, bueno, se vostede está satisfeita con ter 25,7 millóns de euros en reparos, pois perfecto. Con 2 anos e medio de goberno, maioría absoluta, 11 asesores e todo o control da administración municipal, porque teñen todo o control da administración municipal, o 90% dos asuntos os aproban en xunta de goberno, e aquí traen solo o obligatorio, pois se vostede está satisfeita con esos datos, pero bueno, no propio informe da intervención, contratos feitos en expediente nin control, nomeamentos en base legal, subvencións en seguimento e problemas enterrados na recaudación municipal. Estes xa son seus, non son do goberno anterior. Despois de 2 anos e medio é difícil botarlle a culpa ao goberno anterior. Polo tanto, bueno, pois a conta xeral, como dixen antes, e os propios informes de levantamentos pois falan ás claras do que é este goberno. Parálise total. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Turno de réplica, concelleira de Facenda e Patrimonio. Pois moitas grazas, señor alcalde, de novo. Bueno, señor Rivas, a 31 de decembro, o que quedaba na conta 413, pois foi tramitado e pagado todo en plazo. Privatizar, bueno, que eu saiba, e trasladar a xestión, e aquí nada trasladouse, que non estivera xa trasladado, e máis, en Mafesa pasou a ser máis dun 90% pública. Ou seja que non sei que maneira ten vostede de entender a privatización. En fin, lamentamos as palabras non dos que se uniron os últimos 8 anos e que levaron a este concello á situación desesperada na que o atopamos. Lamentamos que non axuden, non só que non axuden, non, pois que dende o primeiro momento pois que sigan na súa actitude de dificultar e de bloquear o avance da cidade. Vostedes siguen na súa línea de facer política partidista para os seus partidos políticos e nos estamos falando de xestión. Esa é a grande diferencia, non? Os números son números e miren, traigo aquí o informe da Federación Gallega de la Construcción, obra pública en Galicia, licitación das 7 grandes cidades, o teño aquí. Este informe di que Ferrol, por primeira vez na historia, lidera as 7 grandes cidades. Por diante, atendan a isto, por diante da Coruña e por diante de Vigo. E temos en marcha máis obra que o resto das 4 grandes cidades galegas, xuntas. Neste ano 25, de xaneiro a setembro, importe de licitación Ferrol 27 millóns de euros. 27.324.000. 27 millóns de euros por diante, como digo, dos concellos moito máis grandes que a nós, que son A Coruña e Vigo. 582,49%, casi un 600% de crecemento con respecto ao ano 24. O que estábamos dando conta nos puntos anteriores da conta xeral do 24. Eu xa lles estou, bueno, dando un paso máis da película. Estes son os datos do ano 25, deste ano 25. Entonces, por primeira vez a Federación Gallega de la Construcción constata
que Ferrol é a primeira cidade de Galicia con maior importe de licitación. Verles a ustedes las caras ya pouco máis hai que seguir debatiendo, pero en fin, miren, non imos permitir que sigan bloqueando a cidade. Non imos deixar que os seus enfrentamentos sigan paralizando Ferrol. Levamos 2 anos invitándolles a traballar unidos, porque é a única maneira de sacar Ferrol adiante. 2 anos pedíndolles que traballen para sacar Ferrol da parálise e do enfrentamento. E a súa resposta, a resposta de todos vostedes, é seguir bloqueando Ferrol e bloqueando o avance e o despertar desta cidade, non? Queda moito por facer, o decimos sempre, non nos conformamos, queda moito traballo por facer, o sabemos, e temos que unirnos para remar xuntos por Ferrol, porque eso é o que queren os veciños, e ese é o deber de todos e todas as que estamos aquí. Os números falan, xa remato. A nosa cidade líder no sector da construción en Galicia, o nunca visto. Máis de 27 millóns de euros que poñen a Ferrol como capital galega do investimento público no ano 2025. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Señor Suárez. Moitas grazas pola súa grandilocuencia, señora Sanjurjo. Pero o certo é que me gustaría que nos dixera onde están esas obras, porque eu non atope ninguna de momento. Pero ninguna, non sei onde están. Sí, Contratación é o lugar máxico onde se atopan os soños desta cidade. Vostedes trae un pleno moi preparadiño, que está ben, pero o problema é que as súas réplicas non concordan coas intervencións dos grupos da oposición. É dicir, traen un discurso estudiado de remar e de bloqueo, e o que se lle formula aquí non contesta absolutamente a nada. Que bloqueo vai haber se vostedes teñen 13 concelleiros? Vostedes fan e desfan o que lles dá gana. Aprobaron un regulamento para que non podamos nin falar apenas. Nas comisións informativas non traen a documentación, hai que andar arrastrándose polos despachos para velo un pouquiño que nos deixan ver e pouco máis. Ese é o bloqueo que di vostede que nos facemos. Por outra banda, creo que tamén por todos e todas, compre facer unha reflexión, porque aquí, bueno, en eses 27 millóns, imagino que estarán os 18 millóns da Cidade do Deporte, os 14 millóns da muralla e toda esa historia, pero todos eses proxectos son moi antigos, e a Xunta de Galicia non tivo a ben nos últimos 8 anos pasearse por esta cidade para deixar un só euro ata que gobernou o Partido Popular na cidade. Creo que eso sí que é un uso partidista do que falaba vostede na súa intervención. Eso sí que é partidista, e non mirar polos intereses da ciudadanía. E logo de todos eses 27 millóns, quizá poderían separar un anaquiño para pintar os pasos de peóns, para limpar as rúas da cidade. Non diga que non, porque é certo que están nun estado lamentable, para que as listas da garda do Servizo de Axuda no Fogar non sexan tan longas, ou para que ese tan demandado sistema formativo na construción naval sexa unha realidade na cidade e non teñamos falta de mano de obra nos nosos estaleiros. Esa é a realidade, e a cifra, que é que o 5% do capítulo 6 de investimentos é o único que foron quen de executar. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Rivas. Grazas, señor Rei. Ben, bueno, primeiro que neste pleno dime conta que hai unha nova maneira de xestionar os servizos públicos. Eu ata agora entendía que había cando menos 2 modelos, unha municipalización, a xestión pública, e outra é a privatización a través de concesionarias. Agora hai el trasladar la gestión. Non se sabe a qué, pero trasladar la gestión. É un novo modelo, parece que inventaron vostedes en esta cidade o modelo de trasladar la gestión. E trasladar a gestión consiste en meterlle 5 millóns de euros á parte privada de Mafesa para que non asuma ningún tipo de responsabilidade despois do que ten feito nesta cidade ao longo dos últimos anos, justamente despois de que desde que vostede asumiu a alcaldía desta cidade en 2011-2014. Trasladar a gestión significa, como vostede ben dixo ese pola mañá, 500.000 euros para Urbaser, dos cales vostedes fixeron unha reserva de crédito de 2,8 millóns en maio deste mesmo ano, obviamente en xunta de goberno, porque los facturones xa sabemos onde van,
non pasan polo pleno, aquí vienen as facturillas. Los facturones aprobanos vostedes en xunta de goberno cunha reserva de crédito de 2,8 millóns en maio de 2025. Por tanto, o que nos queda. E de todo isto, dese traslado de la gestión, vostedes están facendo unha previsión de que os próximos 10 anos o Concello de Ferrol gaste 120 millóns de euros na xestión do servizo de recollida e limpeza viaria. E a isto vostedes lle chaman trasladar la gestión. Mire, isto é o de toda a vida. Privatizar e encher as arcas das empresas privadas que xestionan os servizos que deberían ser públicos en esta cidade. E respecto de esta especie de oda o que vostedes levan feito ao longo do ano 2024, mire, eu, sin ningún tipo de valoración e intentando ser o máis aséptico posible, para nós, cando menos, ten máis valor e ten máis fiabilidade o que din os informes dos funcionarios e funcionarias municipais que o que pode decir o presidente da Federación da Construcción de non se sabe onde. E sobre a base deso, facemos as nosas análisis e poñemos os nosos argumentos sobre a documentación que se elabora en esta administración local e sobre a cal vostedes deberían facer o mesmo. Deixar de empregar os seus recursos, que teñen bastantes, para facer propaganda, deixar de privatizar os servizos que ten esta cidade, empezar a actuar en función dos intereses da veciñanza, porque ao final, xa llo dixen antes, son eles os que están a pagar os custes das decisións que vostedes toman sobre a base do incremento das taxas, do incremento dos tributos municipais, que outra das características do período que vostedes levan gobernando desde o ano 2023. Cada ano lle suben os tributos aos veciños e veciñas desta cidade, obviamente para poder asumir todas estas decisións que toman. Creo que deberían empezar a pensar nas consecuencias do que están a facer, non só ao longo do seu mandato, sino, como lle dixen antes, para mandatos posteriores nos que, e agardo, non sexan vostedes os que teñas que tomar as decisións no Concello de Ferrol. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señor Rivas. Señor Fernández Beceiro. Gracias, señor alcalde. Bueno, señor Sanjurjo, xe vamos a decir aos cidadáns que vayan a contratación a ver as obras. Que onde están? Porque na calle non hai na primeira. Batir récords, está moi ben. Vostedes non sei se saben como funciona a contratación. Contratación é unha canle para facer cousas na rúa. Vostedes meten cousas en contratación e non salen. Claro que baten récords, e máis que batirán. Están a punto de chegar ao 600%, que decía vostede. Agora, a cidade paralizada. A cidade non ten unha obra... Non me diga que non. Dígame vostede unha obra deste goberno que fixeran proxecto, que levaran a contratación e que se este executando na calle. Ninguna. Xa yo digo eu, ninguna. Por lo tanto, está moi ben batir récords, pero, por certo, non é a primeira vez que Ferrol está á cabeza. Revise, que ten mal esos datos. Segundo, que nosotros bloqueamos. Eu o que penso é que vostede ten sensación de bloqueo porque é o que estivo facendo os últimos 4 anos. Bloquear absolutamente todo. Nos que vamos bloquear se estamos en minoría. Póñanse a traballar, deixen de buscar disculpas, que a culpa non é da oposición. A culpa é súa. Non hai ninguna obra na calle. E mire, se anuncian 14 veces abrir Ferrol ao mar e non o fan, vai ter un coste. Vai ter un coste político. Xa sei que vostede ven aquí a falar de xestión. A veces é mellor que falar de política, xa yo digo, porque a xestión hoxe, pois, non é para botar cohetes. A situación do Concello, que sempre están coa herdanza. A situación do Concello non sería boa, pero vostedes non saben sair dela. Estamos nas mesmas. Un goberno en minoría ten os mesmos resultados que un goberno con maioría absoluta. Os mesmos non. De execución orzamentaria os ten mellores. Sabe cal é a herdanza que lles deixamos? A responsabilidade de gobernar e de facer cousas. E iso, de momento, non o están facendo.
moi bonitos os récords, moi bonita a conta xeral, seguramente o el que teñen da conta xeral está perfecto, pero a cidade paralizada. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Beceiro. Brevísimo turno de peche, señora concelleira. Pois sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, señor Rivas, de non se sabe donde non, de Galicia. Federación da Construción de Galicia. Non se sabe donde, parece mentira que eu lle teña que decir isto a vostede. De Galicia. En fin, un 25% menos de reparos do que trata este punto. Tristemente, pois vemos que vostedes siguen anclados no pasado e no enfrentamento. Mentres vostedes discuten, nos presentamos resultados. Mentres vostedes tratan de seguir bloqueando a cidade, nos presentamos feitos e os feitos se presentan con números. 3 números lles vou a dar. 237 millóns de euros licitados a fecha de hoxe. Vostedes 57 millóns en 4 anos. 26 millóns en contratación administrativa por procedemento aberto. Vostedes 9 millóns o ano que máis conseguiron, que foi o ano 22. E 27 millóns de euros en licitación de obras para Ferrol, máis que Vigo e máis que a Coruña. Un 600% de aumento respecto ao ano pasado. Esta é a forma de traballar e de facer un Ferrol máis grande, deixando atrás os enfrentamentos, e por eso contamos cun proxecto de cidade e con orzamentos todos os anos. Grazas. Moitas grazas, señora Sanjurjo. Debatido los puntos, vamos a votar a proposta de aprobación da conta xeral do exercicio 2024. Votos a favor da conta xeral. En contra. A proposta queda aprobada por 13 votos a favor e 11 en contra. Moitas grazas, levántase a sesión.